Torre do Río en Caldas é un dos 17 establecementos da provincia de Pontevedra que participan este ano na 15ª edición do Outono Gastronómico. Trátase dunha iniciativa da Axencia de Turismo de Galicia que busca promocionar a oferta turística e gastronómica nesta época do ano. Estas iniciativas o que van a permitir, pola época do ano na que son, pois seguir incrementando ese coñecemento do turismo e da hostelería en Galicia, que xa digo que tan boas cifras e datos nos está regalando. O outono gastronómico abre un amplo abano de opcións con posibilidade ou non de hospedaxe. Simplemente vir a comer o menú gastronómico, un paquete gastronómico que pode ser habitación doble, habitación individual e incluso un fin de semana gastronómico que serían 2 noites con 2 días de menú que pode ser para adultos ou incluso para niños, con a opción de instalar unha cama supletoria. Para establecementos como este de Caldas, o outono gastronómico tradúcese nun balón de oxígeno fora de tempada alta. No mes de novembro prácticamente os fines de semana están cubertos, e no mes de outubro está funcionando tamén francamente ben. Isto ven de que efectivamente durante bastante tempo, a través das institucións, a través das casas, pois levan por recordo noso, non? Entonces, isto boca a boca vai moito, e realmente en novembro, que é un mes realmente malo para de ocupación, pois fai axudar nos números. Os menús que ofrecen as casas rurais polo outono gastronómico son exclusivos para este programa. Este ano, ademais, incluirán produtos galegos con certificación de calidade avalados pola Axencia Galega da Calidade Alimentaria.